A secretaria xeral de Galiza Nova, Marta Gómez, e a responsable comarcal en Muros Noia, Maruxa Martínez, mantiveron esta mañá un encontro con responsables da Confraría de Noia para adherirse á plataforma en contra dos vertidos de San Fins. Nos entendemos que isto é unha problemática moi importante para a veciñanza da ría de Muros e Noia e como voz da mocidade queremos animar tamén a toda esa mocidade a concienciarse, a facer parte da loita e a que entendan que é un problema que non só vai afectar agora, sino que vai afectar tanto a nivel medioambiental como a nivel económico no futuro e que, polo tanto, nese futuro vai nos afectar a nós e, nomeadamente, a mocidade que vive aquí. Mocidade cuxo futuro depende en gran medida da ría, que alberga o principal banco de berberecho do país e crea miles de empregos directos e indirectos. Como mocidade, estamos preocupados porque a ría é o noso futuro. Son 4.000, 5.000 postos de traballo directos, case 40.000 indirectos, e é o maior banco marisqueiro que hai de berberecho en todo o país. Entón, neste sentido, sabendo que é o futuro, é dicir, son postos de traballo que temos que asegurar para que a nosa mocidade se implique, traballe, se quede na nosa comarca, o que está facendo a administración non o entendemos, e por ese sentido estamos adheríndonos formalmente á plataforma. Por estas razóns, en de Galiza Nova animan a mocidade a sumarse á mobilización convocada pola plataforma para este sábado ao mediodía fronte ás dependencias da Xunta en Santiago. A protesta desenvolverase en paralelo ao proceso xudicial, posto que a confraría vende interpoñer un recurso na Sala do Contencioso Administrativo en contra da autorización de vertidos da mina. Con esta acción xudicial, a plataforma tenta paralizar, mediante solicitude de medidas cautelares, as obras da planta de tratamento de augas residuais iniciadas hai semanas en San Fins. Puxemos un contencioso administrativo para paralizar estes vertidos. Tamén denunciamos a altos cargos da Consellería da Xunta, a veces os tribunales nos dan a razón porque a temos e se fai unha justicia, porque estas injusticias non caben nin unha cabeza que poñen en perigo toda a comarca. Mentres non se resolve o recurso, os colectivos implicados xa anunciaron que intensificarán as medidas de presión con novas movilizacións como a deste sábado en Compostela. A plataforma disporá autobuses con diferentes rutas dende Queiruga, Noia e Muros para quen desexe asistir. Hai autobuses que salen de Muros a 10 da mañán e máis de Queiruga, do Son, e de Noia da estación ás 10:30, autobuses para San Caetano, protestar ali en San Caetano todos que somos afectados, non? Porque aquí xogámonos todo, a ría podese arruinar cos vertidos estes de 1 millón de metros cúbicos de agua contaminada,